Bos días, rapaces e rapazas, seguindo un pouco a estela destes vídeos ensinándovos un pouco o tipo de materiais que necesitades para comezar a gravar na vosa casa e facer un pequeno home studio, pois o seguinte obxecto creo que é dos máis importantes, por non decir o máis importante que fai falla, que é a tarxeta de audio dedicada. Igual que existe a tarxeta de vídeo dedicada nos ordenadores, como poden ser as famosas Nvidia ou AMD, por exemplo, aínda que teñen a súa propia, todos os ordenadores teñen unha propia de Intel ou do que sea, e este tipo de tarxetas externas o que fan é que estén dedicadas única e exclusivamente a converter o son que ti lle mandas en audio digital. É super importante que se queredes gravar con un mínimo de calidade, o fagades cunha tarxeta de son polo medio. Vedes as conexións que ten a conexión aquí para o micrófono, de guitarra, os cascos, que falaremos dos cascos en outro vídeo, e aquí ten a potencia Phantom. Eso é o máis importante que vos tedes que quedar hoxe con este tema. A potencia Phantom, que é iso? Básicamente é a alimentación do micrófono. Hai micrófonos que necesitan unha alimentación extra por parte da tarxeta de son para funcionar. E entón, eso é super importante cando vades a comprar o material que vos fixedes que tipo de micrófono é, se necesita esa potencia ou se non a necesita. Por que? Pois vos comento unha anécdota. Eu obviamente empecé a gravar con 14-15 anos na miña casa e o primeiro equipo que eu tiven, pois eu non tiña nin idea. Eu collín o que eu vin que había que coller, un micrófono, tarxeta, cascos, punto. Pero o micrófono non necesitaba potencia Phantom e eu lle daba potencia Phantom dentro da tarxeta de son. Resultado, ao terceira, cuarta ou quinta sesión explotou o micrófono. Non explotou así como se fora unha bomba, pero petou o micrófono, se estropeou e foi cartos que se perderon porque son por deficiencia túa de non informarse, non? Entón, eso é super importante. Saber se necesita esa alimentación ou non é o máis importante. E logo, unha tarxeta de son é moi simple, non hai moito que explicar, é balancear os sonidos, balancear os volumes, basicamente, para estar a un volume cómodo, sin subilo a tope. Nunca podes gravar o micrófono con isto ao 9. Non debedes. Eu normalmente gravo a 6-7, porque te dá un marxe para logo mezclar, subir. Isto tamén ten moita influencia no retardo que ten o DAW de coller o audio. Canto mellor sexa a tarxeta, menos retardo vai haber, máis alá dos plugins que teñas instalados. Un saúdo, espero que te sea útil esta información.